Ola, moi boa noite, benvidas e benvidos a esta cita, neste día de festa dun San Roque moi diferente. Diferente por todos os protocolos que temos que respetar e compartir polo ben de todas e todos. Este ano non estamos na praza dos Irmáns García Naveira para ver saír o noso globo. Que para pena nosa, este ano non o veremos voar. Estamos aquí porque hoxe bailaranse, en lugar de na Praza da Constitución, aquí, nesta praza, 4 das danzas gremiais de Betanzos. A danza de zapateiros, de labradores, alfaiates e mariñeiros ou mareantes. Estas 4 danzas gremiais son danzas antigas que fan de Betanzos a localidade que conserva o maior número delas de toda Galicia. Feito do que temos que sentirnos orgullosos, ser responsables do seu mantemento é a nosa obriga. Son un exemplo vivo da riqueza patrimonial etnográfica de Betanzos. Estas danzas interpretaránse polo grupo Xóvenes do Pobo de Betanzos e pola Escola Municipal de Folclore do Concello de Betanzos. Esta será a mellor maneira que temos de festexar o noso San Roque neste ano tan especial, coa música e bailando as pezas do noso Betanzos, para que nos manteña moi próximos neste día grande da nosa festa. Agardamos que o que aquí vexan sexa do seu agrado e sirva para chegarnos un pouco máis ao folclore do noso pobo. En primeiro lugar actuará o Grupo Azougue. O Grupo Azougue presentouse nas festas patronais de San Roque de 1994 e xorde dun traballo de moitos anos, dende 1986, por parte da Concellería de Cultura do Concello de Betanzos, no ámbito do folclore de Galicia. Debe o seu nome a que é a copatroa da cidade, Santa María do Azougue. O grupo é unha parte importante da Escola Municipal de Folclore de Betanzos, EMUF, e aliméntase co seu alumnado para manter o seu nivel artístico tanto no baile como a nivel musical. Dende a dirección da EMUF realizouse un traballo de investigación de varios anos para recuperar e pôr en valor as danzas de xastres e zapateiros e que non quedasen no esquecemento. A representación destas dúas danzas polo Grupo Azougue contribúe á divulgación dunha parte esencial da cultura de Betanzos e do seu patrimonio inmaterial. Hoxe, o Grupo Azougue interpretará para todos vós a danza de zapateiros. A danza gremial nos seus inicios era unha mojiganda ou mascarada. Bailábase en Corpus Christi e Xoves Santos. Era unha especie de representación na que interviñan personaxes ridículos e extravagantes para provocar a risa do espectador. Esta mascarada zapateiril tivo representación quizáis ata o ano 1765, onde a Igrexa ordenou que se suprimise. Despois de 1814, os zapateiros brigantinos organizaron unha nova comparsa. Temos datos de que era unha comparsa con bailaríns ataviados con traxes de peregrinos, en lembranza ao Santo Peregrino de Montpellier, patrón da vila, que bailaban unha danza arcaica co acusado aire de muñeira ao son de pífano e o tamboril. Despois, tiña unha segunda parte, que constaba de 2 tempos, un ao ritmo do vals e outro ao ritmo de mazurca. Esta danza interpretouse ata mediados do século XIX, recuperouse de novo en 1878 e ata 1902 bailouse con interrupcións. A partir dos anos 1940, informantes como Benito Golpe, Ignacio Cortés, o señor Illobre, o señor Rojo, José María Belenda, permitiron que a danza chegara aos nosos días. Interpretouse tamén durante uns anos, arredor de 1996, polo grupo de baile Pasiño a Pasiño. Tras a desaparición deste grupo, despois dun traballo de investigación por parte da dirección da EMUF,
o Grupo Azougue interpreta dende 2019.
Agora é o momento do Grupo Xóvenes do Pobo. A Asociación Cultural Xóvenes do Pobo de Betanzos cumprirá 44 anos o 10 de setembro deste ano. Nestes 4 decenios demostrou a súa capacidade como valedores das danzas gremiais de mariñeiros e labradores de Betanzos. Antonio Pena dirixe esta asociación e co seu traballo e dos seus compoñentes teñen asegurada a continuidade destas dúas danzas. Hoxe, despois deste tempo de parada de actividade debido á realidade sanitaria provocada pola COVID-19, bailarán todas as rapazas e rapaces e os adultos da asociación, polo que a danza de mariñeiros ou mareantes, tamén coñecida como danza dos arcos, que a Asociación Xóvenes do Pobo interpreta durante os principais días de festa en Betanzos, interpretarase 2 veces. Con motivo da supresión das cofrarías gremiais no tempo do rei Carlos III, esta danza perde o seu primitivo atavío e sustitúese polo actual. A representación lúdico-festiva que representaba o gremio de mareantes pódese seguir o seu rastro ata o século XVI, aínda que existen referencias que poden chegar a ser do século XV. San Miguel é o patrón do gremio e o baile personifica a loita entre o ben e o mal no espazo da actividade marítimo-pesqueira da Ribeira, onde xorde ligado á igrexa de Azougue e a imaxe de San Miguel Arcanxo. O guía cunha espada e o contraguía cun mazo, a fronte de ambos os 2 barcos, enlazan as súas armas cos arcos de cores que portan o resto de danzantes, que realizan movementos serpenteantes ou en caracol. O gamachiño completa o grupo, un demo que tenta a todos, mais acabará vencido pola unión de guía e contraguía e os seus mariñeiros. A melodía é a pegadiza. Os mariñeiros que corren entre a comitiva de autoridades, os policías, os maceiros e os integrantes do antigo rexemento provincial colorean as festas de vermello, azul e branco. Así que, seguidamente, a primeira vez da danza de mariñeiros cas nenas e nenos da asociación.
Seguidamente, de novo, o grupo Xóvenes do Pobo. Perdón, que non quitei a máscara. As nenas e nenos da asociación interpretarán a segunda das súas danzas, a danza de labradores. O gremio de labradores pertencía á cofraría de Santo Antonio Abade, con sede na igrexa de Santiago. Consta este gremio dende o século XVI. Nos seus inicios foron como comparsas e mascaradas de artesáns en diferentes solemnidades. As espadas que van bailar son as originales. Vale. Especialmente no Corpus, onde bailaban ante o Santísimo ao recollerse a procesión, no San Roque. Eles executaban o primeiro baile. E agora achegouse a min Ton, bueno, Antonio Pena, pero todos o coñecemos como Ton, para comentarme que as espadas que van a utilizar son as espadas orixinais de 1800.
Seguidamente, de novo, o momento do grupo Azougue. Interpretan a danza de xastres ou alfaiates. Esta danza de alfaiates ten unha orixe incerta, xa que nos primeiros documentos fálase da danza de alfaiates para referirse a unha danza de xitanas. Tras a desaparición dos gremios, no último terzo do século XIX, créase unha danza de cintas, moi similar a que en distintos puntos de España e do estranxeiro viñan actuando por aquel entón. A través da documentación de Vales Villamarín, sabemos que arredor de 1889 ensaiou a danza dese ano o pai do señor Barreiro, o do café, abo, por tanto, de Pepe Barreiro. En 1900 dirixe a danza Joaquín Novo, seguindo as instruccións do señor Barreiro. Nas dúas épocas saían os danzantes vestidos de paxes. O Concello de Betanzos, a través da súa escola, non deixa en esquecemento o patrimonio material das danzas gremiais, o que leva ao estudo destas e representación da danza de alfaiates no día de hoxe.
A continuación, chegan de novo, e xa para rematar o festival, os Xóvenes do Pobo, coa súa segunda interpretación por parte do grupo de adultos, da danza de mariñeiros ou mareantes, tamén coñecida como danza dos arcos, que Xóvenes do Pobo interpreta durante os principais días de festa en Betanzos. Graciñas a todos por estar aquí, por esta noite, esperamos que fora do vosso agrado, ata outra. Gracias.